A AVE quere sumarse á reivindicación realizadas pola patronal de Noia en relación á solicitude de melloras no vial que une ambas localidades. Dende a Asociación Boirense de Empresarios le van ano reivindicando a realización de melloras nesta estrada, que resulta fundamental para o tecido empresarial de Boiro. Tanto de xeito individual como a través da Federación de Empresarios do Barbanza realizaronse xestións neste sentido, que neste intre queren novamente reivindicar. A mellora da estrada é necesaria e fundamental debido ao tráfico que soporta cada día, ademais de ser un enlace estratégico para as empresas de ambas localidades, afirman. Dende AVE valoran positivamente o anuncio das melloras para esta infraestrutura e agardan que os traballos se realicen canto antes, ainda que a partida orzamentaria é pequena, esperan que poida incrementarse para abarcar de xeito integral o proxecto.